Con toda a roupa que as galegas consumimos na nosa vida, poderíamos lle facerlle un abrigo de inverno á Terra. Que curriña había estar para as marcianas o planeta azul convertido en multicolor? Miña maia doitaba dicir que cando tiras algo alguén ten que vir detrás recollelo. Isto viña o meu costume de deixar as bragas polo cuarto adiante. E agora verme a cabeza fin do mundo como un estorar de roupa polo espazo sideral adiante. Quen vira detrás para recoller os farrapos?